Houve quen dixo que eu parecía Pedro. Un aplauso tamén para as Heilis, non? Bueno, antes de nada, quero dicir que debo a miña presencia neste festival. Como podedes comprobar, non son bailarín, non son moi bon bailarín tampouco. Debo a miña presencia neste festival a Noelia Blanco, que foi a que me axudou a preparar esta coreografía para hai un mes, máis ou menos, cantala no concurso Recantos no lugar representando a Terra Cha. Bueno, este venres volveme tocar a cantar no concurso. Cantarei Resistirei do dúo dinámico e necesito de todo o apoio da Terra Cha. Necesito das vosas chamadas para que a Terra Cha poida pasar a cuartos de final ojalá incluso pasar a semifinales. O máximo serán 5 chamadas desde cada número de teléfonos que chamedes. É un número normal e corriente, non hai sorpresas ca factura. Así que, bueno, se vos gusta o resultado, pois espero que ter aquí un poquinho de apoio. Moitísimas gracias.